Benvidas e benvidos todos a esta nova webinar da Academia de Habilidades Transversais que organiza a Fundación Pública Galega de Formación para o Traballo. Moitísimas grazas a todos e a todas, sobre todo a esas 96 persoas xa conectadas a través de Zoom en este momento e tamén a todas as persoas que nos estades a seguir a través da páxina en Facebook da Fundación Pública Galega da Formación para o Traballo. Grazas tamén aos que nos vedes en diferido unhos intres despois, porque moitos de vós e moitas de vós constannos que non nos vedes a veces en directo, pero que nos vedes despois en diferido. Gracias a todas. As persoas que teñades algunha dúbida que formular durante o tempo que dure esta webinar, podedes facelo con toda a tranquilidade. Para eso, a miña compañeira Paula está conectada en todo momento connosco en directo e nos fará partícipes de todas esas preguntas que vos podan xurdir en un momento determinado e que podades compartir connosco. Eu, en tan pronto como teña coñecemento de todas e cada unha desas preguntas, procurarei compartilas, procurarei darlles resposta nas medidas das miñas posibilidades. Moitísimas grazas a todos e arrancamos. Hoxe vamos a falar, como aparece aí, de negociación. Vamos a falar, entre outras cousas, de como tratar de resolver conflictos que a veces nos xurden e que parecen de difícil solución. Por eso vamos a tratar pouquiño a pouco de darlle resposta na medida das posibilidades. Negociar. O primeiro que quero que todos e todas teñades claro, se é que de alguna maneira isto pode quedar claro, vale? É que moi ao contrario do que moita xente pensa, negociar non é gañar. Hai moita xente que sempre pensa que a finalidade última dunha negociación, sobre todo tendo en conta que unha negociación fundamentalmente se establece entre partes diferentes e partes que a veces persiguen obxectivos distintos e finalidades distintas, é tratar de gañar eu para que a outra parte resulte perxudicada. Bueno, pois isto é o primeiro que eu quero desterrar en todo momento, e é que en ningún momento podemos considerar que esa é a finalidade última de un proceso de negociación. Todo o contrario, eu máis ben considero que deberíamos facer todo o contrario a este proceso de ganancia. O que temos é que acordar, o que temos é que ser quen de chegar a un acordo que sea satisfactorio, que sea resolutivo, que sea bo para todas as partes que interveñen en este proceso de negociación. Mirade, claro, obviamente existen moitos tipos de conflictos diferentes e en función dese tipo de diferencia que podamos atopar nos distintos conflictos, tamén despois veremos que podemos encontrar distintos tipos de solución. Existen, por exemplo, conflictos societarios, os que se establecen en unha sociedade, en unha corporación, como pode ser unha negociación, como pode ser a negociación dun convenio colectivo, moitas cousas dentro dunha sociedade, pero xa non só en unha sociedade corporativa, sino que hai conflictos que se refiren a sociedades matrimoniais ou que se refiren a sociedades de veciños, ás comunidades de veciños. Hai distintos tipos de conflictos. Hai conflictos entre padres e fillos. Pode haber situacións conflictivas en como se afronta o día a día dunha casa, a que hora volvemos á casa cando nos deixan sair os nosos pais, como se reparte unha herdanza. Pode haber conflictos laborais, dende como establecemos un convenio entre as partes en interés en un determinado traballo, un convenio laboral, ata, como non, incluso como se establecen as regulacións salariais, como se fixan os tipos de salarios que hai en un determinado sector ou en unha determinada empresa. Pode haber conflictos, como dicíamos antes, de parella, que non nos entendamos ben, que non estemos de acordo en como xestionamos a educación dos fillos, que non entendamos da mesma maneira como se reparten as ganancias de cada un dos cónyuges a hora de participar nunha sociedade, perdón polo frío do termo matrimonial, ou incluso pode haber conflictos sociais no medio da sociedade, vale? Como nos entendemos os uns cos outros, para entendernos máis precisamente. Hai moitos tipos de conflictos e, evidentemente, en función de que hai moitos tipos de conflictos, tamén temos moitísimo tipo de solucións.
Pode haber convenios, solucións que se encarguen de regular entre grandes partes como chegar a un acordo para determinados conflictos. Pode haber unha carta magna, como é a Constitución Española, que ao fin e ao cabo trata de regular no seu día como vai a ser o proceso democrático ou a democratización de un país en donde existen moitas persoas con intereses distintos. Poden ser protocolos, pois imaginádevos, por exemplo, cando xurdiu un problema como podía ser a COVID, temos que facer uns protocolos de actuación porque xente moi distinta que podría actuar de maneiras moi diferentes, témonos que poñer de acordo nunha serie de aspectos mínimos en como vamos a actuar, como vamos a mediar para tratar de solventar determinados conflitos ou situacións que poden ser non excesivamente positivas para todo o mundo. Poden ser decálogos cando, ademais, tratamos de encapsular en un número determinado de conceptos, de frases, de mantras, a maneira na que debemos de regular determinadas cuestións, ou pode ser incluso un contrato, pois antes falábamos de temas laborais, pois normalmente cando hai unha diferenciación de intereses entre as partes que entran a formar parte do mundo laboral, o máis fácil é que a solución xenérica se establezca a través dun contrato e que incluso a específica de cada regulamento, de cada relación laboral en cuestión, se establezca tamén a través de un contrato deste tipo. Contratos. Perdón, dime, Paula, que pregunta Alfonso desde Pontevedra, se hai dentro de todas estas, algunha pregunta, hai algunha solución mellor que a outra? Pois mira, como bo galego, Alfonso, tendríache que contestar que depende. Cada unha destas medidas está referenciada, como decía, en certa maneira, ou está indicada para unha cousa diferente. Un convenio, bueno, sobre todo, os convenios suelen ser solucións que se aplican a negociacións entre dúas ou máis partes, pero relativamente grandes, non? Para partes máis pequenas soe utilizarse os contratos, sobre todo cando son partes moito máis próximas entre sí. A Carta Magna, como vos decía antes, pois suele destinarse xa para normas ou para a resolución de conflictos que afectan a moitísima xente, por eso o concepto de magno, como pode ser un país, como pode ser un territorio moi amplo, pode ser unha constitución, un estatuto de autonomía. Os protocolos e os decálogos, bueno, os contratos, vos decía antes, porque tanto convenios, carta magnas e contratos circunscríbense máis o ámbito legal, o ámbito moitísimo máis formal, vámoslo a decir así, o contrato cando as partes son moitísimo máis pequeniñas, cando hai un acordo máis entre partes máis próximas, pero, sin embargo, depois con carácter máis informal, a veces podemos facer solucións intermedias, como poden ser os protocolos e os decálogos. Non? Os protocolos, pois, fíxanse máis en un conxunto de boas prácticas que non ten por que ser moi limitado, e os decálogos é algo moi semellante, pero cando xa queremos facer algo moitísimo máis sintético, algo moitísimo máis concreto, algo moitísimo máis circunscrito, valga a redundancia, vale? Non sei se me expliquei, se non, podes facer algunha outra pregunta e Paula tratará de pasarla, vale? Alfonso, espero terche contestado, non? Entonces, o que vos diría é que, claro, como aprende un a negociar moi ben? A negociación, como todas as habilidades que levamos visto hasta ahora, e seguramente como moitas das habilidades que veremos moito máis adiante, é, valga a redundancia, unha habilidade. E as habilidades desenvólvense, entrénanse, practícanse, non é algo innato. Evidentemente, aprenderemos a negociar moito mellor conforme interveñamos en maior medida en moitos máis procesos de negociación e moitos máis múltiples. Aprender a negociar, apréndese negociando, apréndese xogando. Cantas máis veces participemos en procesos de negociación, home, se estamos despertos e cos todos os sentidos postos, evidentemente, moitísimo millor. Con cantos máis xogadores xoguemos, con cantos máis negociadores entremos en xogo, moitísimo máis interesante, porque aprenderemos moitísimas máis cousas de moitísima máis xente dunha maneira moito máis plural. E, evidentemente, aprenderemos sempre e cando observemos o procedimento, observemos os xogadores e tratemos de, acabado o proceso ou no transcurso do proceso, ir establecendo conclusións que nos sirvan para aprender mentras xogamos. Falamos de xogo, porque verémolo máis adiante, algo que ten moito que ver coa disciplina da negociación é a chamada teoría de xogos. O xogo é unha
relación que se establece entre varias persoas que plantexan escenarios distintos para cadar unha solución determinada. Bueno, pois a teoría de xogos nos di como enfrontar moitas veces estos procedementos nos que cada un queremos obter cousas distintas, pero no que temos que xogar coas mismas reglas de xogo e sobre o mismo tabuleiro de xogo. Entón, é moi importante, como pasa para entendernos nunha partida de axedrez, quen é un bo xogador de axedrez? É o que xoga moitas partidas, é o que xoga moitas partidas con xogadores distintos para ser quen de ir aprendendo pouco a pouco técnicas moi diferentes, pero é tamén quen vai anotando pouco a pouco a importancia de cada unha das xogadas para ir aprendendo estrategia, ademais de ir xogando. Xa non se trata só de xogar por xogar, se trata, evidentemente, de ir sacando unhas conclusións interesantes de todas esas xogadas que vamos desenvolvendo. Mirade, quero facervos unha serie de preguntas para que ademais entendades a negociación non sempre é gañar. Hai unha frase moi coñecida que di que unhas veces se gaña e outras veces se aprende. Pois tede en conta, non? Tan importante como gañar é participar e aprender. Quero facer unha especie de xogo. Vos sabedes cada canto tempo unha máquina de póker desas que hai nos casinos emite un premio. Porque a veces a nos parecenos que todo isto depende do vos xogadores que somos, pero vos teño que decir, desgraciadamente, que as máquinas de póker están programadas para emitir premios cada certo tempo. Sabedes que unha das profesións máis duras que a veces hai, seguro que oiríades moitas veces, é a venta a porta fría, sobre todo a venta de determinados produtos, como poden ser os servizos. Sabedes cada canto, en término promedio, un seguro se acaba vendendo, unha póliza de seguro se acaba formalizando por parte dun vendedor ou dunha vendedora de seguros. Sabedes cando cada vez que un vendedor trata de facer unha venta a porta fría, se falaba moito antiguamente desas persoas que iban vendendo as enciclopedias porta a porta polas casas. Sabedes cantas veces hai que chamar á porta para conseguir formalizar unha venta? Pensadeo. Mirade, vos a dar a solución, sobre todo para que non vos frustredes, para que entendades que os procedimentos de negociación, os procedimentos non que entran en conflicto, non que entran en xogo, partes distintas con intereses distintos, son complexos e necesitan de moitísimo esforzo. Por lo tanto, a seguinte diapositiva é un aliviador de frustracións. Mirade, as cifras deso que moitos chaman sorte son as seguintes. Din que unha máquina de póker dá un premio de cada 10 veces que se xoga. Un premio, por pequeno que sea, en términos promedios. Din que no negocio de seguros temos que tratar de vender unha póliza 51 veces para conseguir formalizar unha. E din que na venta a porta fría, de 10 veces que chamamos a unha porta, solo 7 persoas nos escoitan, solo 4 preguntas nos atenden, 4 persoas, nos atenden, o cal quere decir que, además de escoitarnos, formulan algún tipo de pregunta con relación ao que lle propuxemos, denotando certo grado de interés, e solo unha persoa acaba por decir que lle traslademos ese expediente co cal poderíamos chegar a formalizar algún tipo de venta. Polo tanto, sabedes, cando os intereses son distintos, o noso é vender, o da outra parte é comprar, cando os intereses son distintos e na negociación isto pasa continuamente, necesitamos ter moitísima perseverancia e non decaer no intento para conseguir chegar ao acordo, para conseguir chegar a obter o resultado final que queremos dese proceso de interacción. Que, como vos decía xa en un inicio, nos termos da negociación, a palabra clave non é a palabra gañar, é a palabra acordar. O bo negociador non é o que gaña moito, é o que acorda moitísimas veces. Non vos esquezades nunca. Para empezar, o que ten que ter en conta un bo negociador, unha boa negociadora, é saber que é o que el precisa, que é o que el necesita e que é o que el ou ela lle interesa, que son cousas distintas. Pero tamén temos que ser conscientes do que necesita a outra parte e do que lle interesa a outra parte. Da nosa capacidade de alineación de todo o anterior, da nosa capacidade para alinear necesidades e intereses contrapostos, que son os das dúas partes que se sentan a negociar en un proceso de negociación, dependerá, en gran medida,
a nosa calidade negociadora e a nosa capacidade de éxito final, que recordade, non é solo gañar, sino que é ser quen de acordar en unhas boas condicións para ambas partes. Perdón, me di Paula que pregunta a Marta desde Friol si as necesidades e os intereses soen coincidir. Pois, Marta, moitas veces sí. É verdade que moitas veces, precisamente, o que necesitamos, en tanto que o necesitamos, interésanos. Outra cousa son os desexos. A veces as necesidades e os desexos non coinciden demasiado, e máis, a veces necesidades e desexos podíamos decir que se representan en pirámides invertidas. Vamos a ver en unhas diapositivas seguintes o que é a pirámide de Maslow das necesidades, que é un estereotipo ou un arquetipo de como xerarquizar e priorizar as nosas necesidades. Pero para entendernos, dito en Román Paladino, moitas veces pasa que precisamente o que máis necesitamos é o que menos desexamos, porque o que máis desexamos, ese obscuro, como decía a película, obxecto do noso desexo, é precisamente o que non precisamos en moi alta estima. Desexamos coches caros, desexamos casas caras, desexamos bens de luxo, desexamos un iPhone de última xeración, e realmente o precisamos. Home, non. Precisaríamos con un teléfono de moita menos gama, chutaríamos perfectamente. Con un coche de moita menos carrocería e de moito menos prezo, seguro que conseguiríamos chegar prácticamente aos mesmos sitios que con ese coche deslumbrante. Por lo tanto, necesidades e intereses, Marta, sí que é verdade que moitas veces se aproximan, pero, sin embargo, se a palabra interesa cambiamos pola palabra desexo, é verdade que a veces, precisamente, o que máis desexamos non é necesariamente o que máis necesitamos. Co cal, se conseguimos alinear as nosas necesidades, os nosos intereses e incluso os nosos desexos e tamén os da parte que temos en fronte, estaremos en un punto óptimo para afrontar con garantías un proceso, un procedimento de negociación. Fixadevos, vos falaba antes de Abraham Maslow, que foi ese economista que fai anos defineu como se jerarquizan, como se priorizan as nosas necesidades. É importante que entendamos isto, porque o proceso de negociación é un proceso de acordo. E para acordar temos que conseguir cousas e ceder cousas. E para conseguir e ceder cousas con sentido común debemos facelo en función da priorización que temos das nosas necesidades e dos nosos intereses. Maslow o que fai é xerarquizar en unha pirámide as nosas necesidades en función do seu grado de priorización. E nos di Maslow, claro, primeiro que necesitamos é as nosas necesidades básicas, as nosas necesidades fisiolóxicas, as nosas necesidades primarias. Dito de outro xeito, se nós non temos que comer, se non temos as nosas necesidades fundamentais cubertas, se non temos líquido para beber, non me fales de seguridade, de afiliación, de recoñecemento ou de autorrealización, porque teño cousas moitísimo máis interesantes que procurar. E é esas necesidades fundamentais. Di Maslow, claro, subamos un peldaño. En canto as nosas necesidades están cubertas, o que queremos casi todas e casi todos nós é garantir os nosos niveis de seguridade. Se xa teño comida, se xa teño bebida, se xa teño as miñas funcións básicas cubertas, eu preciso sentirme seguro, eu preciso sentir que teño certa confortabilidade porque non hai excesivos perigos que podan atentar contra min, entendido perigos propios ou ameazas que veñan desde fora. Cubertas as necesidades básicas e cuberta a miña seguridade, o que me interesa como ser social que son é a pertenza, o estar dentro dun determinado grupo, o ter unha certa capacidade de afiliación, porque somos seres sociais, como notamos, verdad? Durante esta época de pandemia na que en tantos períodos nos confinaron, necesitábamos ver xente, necesitábamos relacionarnos con xente, necesitábamos acceder a outras persoas, porque somos seres sociais. Eso sí, unha vez que xa estamos dentro dese grupo, peldaño 4 da pirámide de Maslow, precisamos certo grado de recoñecemento. Dito de outra maneira, non basta só con pertencer a un grupo,
tampouco quero ser a última opinión tida en conta en ese grupo no que me admitiron. Por lo tanto, ese recoñecemento, esa pertenza, pero recoñecida, é importante para min. E sí, unha vez que temos todo o anterior cuberto, unha vez que xa teño as necesidades básicas cubertas, unha vez que estou seguro e me sinto seguro, unha vez que pertenzo a grupos e unha vez que dentro desos grupos se me ten en conta, é cando empezarei a necesitar cousas que requiren trascendencia, empezarei a pensar en un máis aló. Ese é o grado, a pirámide de Maslow, que prioriza as miñas necesidades, as miñas e as dos demais. Por tanto, claro, é necesario en un proceso de negociación atender a estas necesidades básicas, non? A estas necesidades en un orden de priorización para ser capaz de pedir o que non teño e ser capaz de conceder aos demais o que precisan, dependendo de onde estemos cada un de nós, cada unha de nós, en eses peldaños de a pirámide de Maslow. Pero sigamos. É importantísimo que en un proceso de negociación nos comuniquemos, porque é complicado que eu salga satisfactoriamente dese proceso de negociación se non lle conto aos demais o que quero. E se os demais ademais non me contan a min o que queren, ben porque o necesiten, ben porque lles interese, ben porque o desexen, e exactamente desde a miña perspectiva. Pero evidentemente non todas as persoas somos iguais, non todos os negociadores somos iguales, porque non todas as persoas necesidades fundamentais ao marxe queremos as mesmas cousas. Nin todas as persoas nos sentimos realizadas ou satisfeitas conquerindo as mesmas cousas. Hai determinados perfiles que correspóndense con arquetipos de negociadores distintos. Está, pon aí, en primeiro lugar, o negociador ou a negociadora interesado ou interesada, que é o que se preocupa fundamentalmente por estar sempre gañando máis cousas. Está o negociador ou a negociadora autosuficiente, que é o que a él máis importa é sentirse libre e que lle deixen marxes para os seus niveles de independencia. Está o negociador ou a negociadora evadido, que é o que fundamentalmente sempre quere é gañar máis tempo para si mesmo e para os seus, para conseguir evadirse e aproveitar moito máis o ocio. Está ese negociador ou ese negociadora que lle chamamos estatutario, que o que persigue sempre é ascender na pirámide social, no traballo, no seu grupo, persigue chegar a cotas máis altas das que tiña con anterioridade. Está o negociador ou a negociadora solidario ou solidaria, que é o que persigue sempre maiores cotas de xusticia, entendida esta como maiores cotas de equidade. Está o negociador ou negociadora extravertido, que é o que sempre o que procura, este onde este, é acabar tendo unha listaxe de contactos maior, aumentar a súa rede de networking, por decirlo de alguna maneira. Está o negociador e a negociadora medoso, que é o que persigue sobre todo salir dun proceso mellor que antes, con maiores cuotas de seguridade e tratando de escapar moito máis das ameazas que tiña con anterioridade a entrar no proceso. Ou incluso hai algún tipo de negociador ou negociadora que poderíamos tipificar como surrealistas, que son eses que din, eu o quero todo, eu quero gañar, eu quero equidade, eu quero contactos, eu quero seguridade, eu quero mellorar en todos os ámbitos, eu quero máis xustiza. Bueno, isto entra un pouco na órbita da utopía, xa sei que todos queremos todos, pero temos que priorizar. Por lo tanto, temos que ter moito cuidado, porque todo a veces é unha posición moi surrealista para acabar obtendo demasiadas cousas dun proceso de negociación no que, ademais de gañar, tamén é indiscutible que vamos a ter que ceder. Por tipoloxías, podíamos falar de tres grandes arquetipos, con todas estas peculiaridades anteriores de negociadoras ou negociadores. Por unha parte está o que nós chamamos os negociadores carpa, que son os que non confían prácticamente nas súas opcións e, sin embargo, cree que todo o que fan os demais é positivo e é polo ben común. Podríamos decir que a veces son negociadores, negociadoras que fluctúan, que flúen, que nadan con certa holgura, pero creendo en un buenismo excesivo que a veces non se dá. Casi na antítese, no polo oposto, está o que chamamos os negociadores ou negociadoras tiburón, que son os que creen que na vida hai dous tipos de persoas, os que dominan e os que non. E el, evidentemente, ten que ser dos que dominan, dos que gañan, dos que impoñen, dos que triunfan, dos que derrocan.
E por outra parte, están os negociadores ou negociadoras golfiño, que son eses que nadan, se preocupan por nadar, por xogar moitas veces e aprender de cada unha das veces que participan en ese proceso de negociación. Ti de quen ves sendo? Podría preguntarvos. Dime, Paula, que nos pregunta Felipe desde Castro Caldelas si as tipoloxías de negociadores, todas estas que acabamos de ver, son en realidade departamentos estancos. Si eres dun tipo, xa non pode ser do resto dos tipos. Claramente, Felipe, non. Claramente hai unha mestura moi clara. Podería haber unha mestura moi amplia, ainda que, bueno, é verdade que hai estereotipos ou hai arquetipos, vamos a decir así, que maridan millor cos outros. Non, eu diría que os negociadores ou negociadoras evadidos, en moitas ocasións, por exemplo, é fácil que sean tamén autosuficientes, ou os negociadores ou negociadoras interesados, moitas veces é fácil que sexan tamén moi estatutarios, ou, por exemplo, os negociadores ou negociadoras extravertidos, en moitas ocasións, poden ser, por exemplo, medosos. Entonces, bueno, hai determinados arquetipos que son máis fáciles de maridar con outros que outros, pero a resposta é non, non pode haber unha mestura moi grande. Home, o que si non é moi normal é que un tiburón se convirta en carpa ou en golfiño ou unha carpa en golfiño, aínda que é verdade que conforme avanzamos na nosa vida podemos cambiar de tipo de negociador. É máis, os golfiños, que son os intermedios, que son os que aprenden, é fácil que se acaben convertindo en tiburóns ou que se acaben aproximando ás carpas, co cal moito ollo, eu diría, non todos somos iguales, somos negociadores moi distintos e, por tanto, temos que ser moi perspicaces para tratar de ver a quen temos en fronte e cal é a mellor estrategia de negociación que podemos implementar tendo en conta a esa persoa que temos sentada en fronte de nós. Claro, tampouco son iguales sempre os procesos de negociación. Hai dous grandes tipos de procesos de negociación os que temos que atender e temos que ter cuidado con eles. Hai negociación entre iguais, nas que as dúas partes que entran a debater, que entran a tratar de conciliar o proceso de negociación, que entran a acordar, son en principio iguales. É o que pasa, por exemplo, cando se regulan as capitulacións matrimoniais, os dous cónyuges en principio deberían ser iguales entre eles, ou cando se negocian os estatutos dunha sociedade, cando se constituye unha sociedade nova. En teoría, salvo que haya determinadas diferenciacións, como que un socio sea capitalista, aporte máis diñeiro e, por tanto, teña determinados privilexios que os outros socios non teñen, pero, en principio, se todos somos iguais, estaríamos ante unha negociación anti-iguais, e todas as partes que se sentan a negociar en ese proceso deberían ter o mismo poder. Pero hai negociacións entre iguais, negociacións entre persoas que non son iguais, negociacións desiguais. Por exemplo, todos temos en conta que si nos sentamos a negociar un rescate con unha banda terrorista, as partes non son iguais, verdad? Porque uns estamos falando desde a democracia e desde a palabra e outros estamos falando desde o chantaxe e desde as armas. Aquí estaríamos ante unha negociación diferente, entre diferentes. O que, por exemplo, cando nos sentamos a formalizar un contrato laboral, non todas as partes son iguais, non? Porque quen accede a un contrato de traballo ainda non está na empresa e, polo tanto, ten moito menos poder de negociación que quen decide se o proceso de selección é positivo ou non, que é o contratador en este caso. Polo tanto, quero que teñamos claro esas dúas cousas, non? Que as negociacións non sempre se producen antiguais e debemos de ser conscientes porque o poder de negociación determina as condicións coas que poderemos negociar. Eu diría que para empezar a negociar nos fagamos tres preguntas. A primeira é se somos ambas partes iguais, se somos mutuamente dependentes, se necesito eu máis da outra parte ou se pola contra a outra parte necesita máis de min. Porque isto vai a determinar, isto vai a condicionar en gran medida cales son as armas que teño que despregar a hora de comenzar un proceso de negociación. Interpretar se a negociación é entre iguais ou entre diferentes e que parte ocupo eu dentro desa igualdade ou desa diferencia, se eu son a parte máis poderosa ou a parte menos poderosa, é enormemente importante. Pregunta Emma, dende o barco. Quen máis necesita do outro é sempre quen máis ten que ceder. Pois, Emma, eu diríache que claramente non.
Porque, en primeiro lugar, como decíamos hasta ahora, vai a depender do tipo de xogador que sexas. Hai xogadores aos que se sinten máis cómodos cedendo máis e hai xogadores que se sinten máis cómodos reclamando máis. Dependendo do poder que teñas, pero tamén dependendo do teu carisma como negociador, vai a depender o que ti fagas, o que ti deberías facer con máis asiduidade. Pero digo ademais que non, porque non é máis astuto quen máis cede ou quen menos cede, sino que realmente quen é máis astuto en un proceso de negociación é quen cede menos cousas das que máis necesita ou das que máis desexa. Pode ser que ti cedas moitísimas cousas que son superfluas para ti, que eso aparenta que ti estás cedendo moitísimo, pero, sin embargo, no tipo de xogo que ti te estás establecendo en un proceso de negociación, para ti, esas cesións, que en apariencia son enormes, non son esencialmente importantes. Por lo tanto, non quen máis necesita sempre o outro é quen máis ten que ceder. Porque a veces un pode non necesitar nada ao outro, pero ceder moito, ollo, de cousas superfluas para el e dar a impresión en ese proceso de cesión precisamente que ele é a parte débil do procedimento ou da negociación cando non o está sendo. Non sei se me expliquei ben. Intentei facer un exemplo que fora máis ou menos gráfico, non sei se me entendiches, non? Se non, podes volver a preguntarme. Entón, acordémonos. Tipificar, especificar, que tipo de dominio, que tipo de poder temos en función da dependencia que se establezca e da diferenciación entre as partes ao inicio dun proceso de negociación é fundamental para que a negociación fluya dunha maneira atractiva. Hai 5 regras de ouro nun proceso de negociación, seguramente máis, pero hai 5 que son fundamentais, non? A primeira é que para negociar ben hai que xogar, hai que regatear. Un negociador, unha negociadora, pide e a vez cede. En esta compensación do xogo está a clave. Quen solo pide e quen solo cede vai a ser un mal xogador. Quen xoga moito vai a ser un extraordinario negociador ou unha extraordinaria negociadora. Un negociador ou unha negociadora ten que crear valor, ten que procurar sempre ceder ou pedir para que con eso que pide ou con eso que cede todos acaben gañando en términos absolutos e en términos societarios máis dos que de sociedade, quero decir, máis do que había antes. Temos que ser capaces de, co que cedemos ou do que pedimos, xerar valor engadido, xerar valor que antes non existía na sociedade. Un bo negociador ou unha boa negociadora, co que dá, co que pide, motiva. Non só dá e non só pide para reclamar ou para ceder, sino que o fai para que con eso que conseguimos a maiores todos nos sintamos moitísimo máis motivados. Un bo negociador e unha boa negociadora pregunta, porque quere satisfacer a outra parte, porque quere concederlle parte dos seus intereses, porque quere colmar parte dos seus desexos, porque quere garantir e que lle garantan. E para iso ten que preguntar o que non sabe. Un negociador e unha negociadora solvente enxeña, inventa mecanismos novos para tender pontes donde antes había conflictos. E para iso invéntanse pontes insospeitados. Por lo tanto, estas 5 cousas, estas 5 regras son fundamentais se quere ser unha boa negociadora ou un bo negociador. Xoga, atrévete a xogar, a dar e a pedir e a intercambiar constantemente. Crea, xenera valor para gañar e facer gañar. Motiva, sempre dá as cousas ou pide as cousas, pero con un motivo que ilusione a todos. Indaga, o que non sepas, para satisfacer aos demais, para cumplir cos seus intereses, para colmar as súas expectativas, pregunta, porque seguramente se non sexas quen, seguramente se non cederás o que debes, non concederás o que é oportuno. E tende pontes continuamente para chegar ás partes distanciadas ao acordo que todos queremos obter. O negociador pode ter moitos activos, pero a mí me gustaría que reparáramos fundamentalmente en 6. Primeiro, é unha persona con capacidade de relación, que ten capacidade para achegarse aos demais e para facer que os demais se acheguen.
É unha persoa con capacidade de comunicación. É moi difícil que cheguemos a un acordo se antes non sabemos comunicar ben, se antes non escoitamos o que cada unha das partes quere, con unha escoita activa, e se non empatizamos con cada unha desas partes para decirlle comprendemos as túas demandas e vamos a facer todo o posible para que obteñas un acordo que sea satisfactorio para ti. Unha boa negociadora, un bo negociador, ten capacidade de priorización. Igual que Maslow decía, temos necesidades, pero as necesidades teñense que priorizar, pois temos que ser quen de priorizar as nosas necesidades e as dos demais, os nosos intereses e os dos demais, os nosos desexos e os dos demais. Por lo tanto, unha persoa con capacidade negociadora é unha boa priorizadora. É unha persoa que ten legitimidade para negociar, que é xusta. Eu non me poño a negociar con alguén que me dá a impresión de que en todo o que estamos establecendo para chegar a un acordo me está tratando de enganar, me está tratando de engatusar, me está tratando de danar. Se eu non che concedo legitimidade, se eu non digo eres xusto para estar en ese proceso, é moi complicado que cheguemos a un acordo que sea satisfactorio para ambos. Ademais, unha persoa negociadora é unha persoa que dispón de múltiples opcións. Non pode ser unha persoa que se sente a negociar con unha única opción, dicindo ou se pasa por aquí ou eu rompo a baralla. Eso non é unha boa negociación. Eso non é unha persoa negociadora con boa capacidade de negociación. A boa persoa negociadora, sí, séntase a negociar procurando obter un acordo máis satisfactorio para ela, un acordo desexable, pero sendo consciente que o mellor no proceso de negociación ten que ceder algunhas cousas e pode non conseguir todo o desexable e pode ter que acostumarse a salir satisfeito con un acordo de reserva, que non é, digamos, o desexable, é un pouquiño menos, pero que non está mal, ou que incluso cando a negociación se vai enquistando, pois ao mellor hai que baixar un pouco o nivel, e cun acordo de mínimos ten que marchar máis que satisfeito, e sobre todo, o que ter claro unha persona negociadora é que marcharse con un acordo, por pequeno que sea, sempre é millor que marcharse cas más vacías. Por iso falamos moitas veces do man, que é o mínimo acordo, o que podemos chegar cando non hai ningún tipo de acordo. É unha alternativa mellor a marcharse sin nada nas mans. Porque se me marcho sin nada nas mans, a situación de insatisfacción e a situación de malestar co proceso de negociación vai a ser grande para min, pero tamén para a miña parroquia, cando lle vai a decir o que conseguín e lle teña que decir que realmente nada. Por lo tanto, o man, o mínimo acordo ante un non acordo, sempre ten que ser unha das posibilidades que baralle un bo negociador. Non me podo sentar para irme de mans baldeiras. Pregúntanos Graciela, dime Paula desde o Couto, non? Quen non escoita e impón o seu criterio aparenta ser un negociador moito máis duro e moito millor. Pois Graciela, seguramente. O que pasa é que un negociador ou unha negociadora máis duro non ten por que ser un mellor negociador. Eu diría que todo o contrario, non? Pode ser outra cousa. Pode ser un bo dictador, pode ser un bo tirano, pero a miña pregunta é, durante canto tempo somos quen de manter unha dictadura ou unha tiranía? Claro, hai moi xente que se pon moi dura, que non, eu non teño isto, nin acordo de mínimos, nin acordo de reserva, que eu quero isto e ou mo concedes ou me levanto. Ben, é unha posición de bloqueo que só se mantén en situacións de dictadura e de tiranía, pero que ademais os dictadores e os tiranos mantéñense normalmente moi pouco no tempo. Co cal, non, eu diría que dureza e boa negociación non só en ser términos, Graciela, que mariden excesivamente ben. Por lo tanto, eu diría que moito máis temos que ser isto, non? Temos que ser bons negociadores, con talante e con talento para negociar un acordo satisfactorio para todos, non? O primeiro para negociar é que sexamos quen de que nos move a negociar. Vale, eu e ti estamos en posturas distintas, porque senón non nos sentaríamos a tratar de facer un acordo. Somos diferentes, perseguimos cousas distintas. Bueno, o primeiro que temos que ter claro é que nos move a sentarnos a negociar sendo distintos. Cal é, dito de outra maneira, os nosos factores motivadores. Fundamentalmente, cal é o noso factor motivador primario.
Temos que saber que buscamos en un proceso de negociación. Non nos sentemos a ver que podemos obter. Non, temos que ter claro cal é a finalidade última para nós dese proceso de negociación. Cales son os obxectivos intermedios? Porque a veces, claro, non podemos chegar a ese acordo desexable e temos que chegar a un acordo de reserva ou incluso de mínimos. Entón, ese acordo de mínimos ou de reserva pode que non me chegue a reportar todo o que eu quería, pero sí me pode reportar unha serie de obxectivos intermedios, que ao millor incluso son a base de partida para poder establecer un novo proceso de negociación que máis adiante me acabe por permitir conquistar ese obxectivo deseable que eu me plantexaba como óptimo en este proceso de negociación. Que botíns valorarei? Que pequenas recompensas, que pequenas cesións da outra parte van a ser gratificantes para min en ese proceso de negociación? E que resultado realmente chegaría a contentarme dunha maneira priorizada? Estas cousas témolas que ter claro cando nos sentamos a negociar. E tamén, evidentemente, temos que intentar saber o mismo da outra parte. Claro, isto é máis difícil, porque non a coñecemos tan ben como a nós, pero temos que ser quen de tratar de intuílo. Que busca o outro, que obxectivos persegue, que botíns lle satisfarían, porque así podo ser quen de saber que cesións podo darlle sin que para min sean excesivamente traumáticas e para el ou para a outra parte sean enormemente satisfactorias. Que resultado persigue? Porque ao final, claro, se non somos conscientes tamén de cal é o seu óptimo, de cal é o seu mínimo, a súa reserva, o seu mínimo, ou incluso o seu man, é difícil que no exercicio de priorización e cesión sexamos quen de chegar a un acordo final. Co cal, saber é importantísimo en todo este mix do proceso de negociación. Evidentemente, cando teñamos obxectivos que os vamos a ter para ese proceso, procurade que sean específicos. A ver se consigo algo, non, a ver se consigo algo, non. Vou a tratar de conseguir isto, de maneira específica, clara, directa, sinxela, mesurables, que sean medibles. Oye, vou a sentarme para tratar de conseguir un aumento salarial. Bueno, un aumento salarial pode ser de 1 euro, de 1000 euros ou de 100.000 euros. Hai que facelo medible. Bueno, de aquí a aquí tendría un aumento salarial, horquilla, interesante, de aquí a aquí moi interesante, de aquí a aquí óptimo, mesurable. Que sea alcanzable, claro, seguro que todos, cando nos sentamos a negociar un convenio, todos querríamos cobrar como Cristiano Ronaldo, claro, ese é o óptimo. O meu óptimo non, porque eu non son Cristiano Ronaldo, teño que ver en que límites me teño que mover para saber hasta a que podo aspirar e que rangos de aspiración podo ter, que sean, por tanto, realistas. E, evidentemente, que os podamos conseguir en un tempo razonable de tempo, valga a redundancia, para satisfacer as miñas necesidades, os meus intereses e os meus desexos. Dito de outra maneira, bueno, eu vou me asentar a ver se consigo un ascenso salarial. Home, se o ascenso salarial che dá igual que sea en un ano que en 20, que dentro de 50, posiblemente o consigas, simplemente porque a revalorización dos salarios en ese tempo seguramente faga que dentro de 20 anos chegues a cifras que hoxe serían impensables. Pero os acordos teñen que ser tempestivos, teñen que ser localizados ou circunscritos a un espacio e a un tempo determinado, porque senón estaríamos facéndonos trampa. E claro, para iso teño que preguntar moito. Decíamos antes que un bon negociador é unha persona que sabe preguntar moitas veces. Que temos que preguntar? Perdón, pregúntanos Pedro, desde Santiago de Compostela, si podo poñer un exemplo de acordo desexable, de reserva, de mínimos e de acordo man, para entendelo un pouquiño mellor. Bueno, pois a ver, por exemplo, imaginemos este exemplo que estábamos traballando, Pedro, o do sueldo, negociar unha subida salarial, non? Bueno, o primeiro que teníamos que delimitar é como unha especie de segmento, que é o que nos chamamos a ZOPA, non? COPA, a zona de posibles acuerdos, no que hai un límite inferior e un límite superior. Claro, hai un límite inferior que eu digo, home, fora dese límite, complicado que me mova. Dito de outra maneira, se eu vou a facer unha negociación salarial e por facer esa negociación salarial me poden chegar a despedir, bueno, pois o límite inferior é ou non me vou a sentar si un dos términos pode ser que eu poda acabar na calle. O sea que non vamos a falar de aquí que ao negociar un salario alguén poda ter, vamos a decir así, represalias salariales. Ese sería o límite ou arquilla inferior. O límite superior, claro, sería o sueldo top para as miñas características
específicas co meu convenio e ca miña formación do meu sector. Digamos que se agora mesmo estou cobrando 1.000 euros e digamos que o sueldo top para a miña categoría e para o meu sector podían ser uns 1.800 euros, o límite estaría aí. Claro, que sería o desexable? Bueno, pois para mí os desexables sería, se estou cobrando 1.000, ter un aumento notorio, quero decir, home, non vou a chegar aos 1.800 o primeiro día, pero 1.600 estaría moi ben. Eso sería un obxectivo desexable. Que sería o de reserva? Bueno, son consciente que 800 sería o top, o desexable serían 600, pero vai a ser moi difícil, 400 non estaría mal, 1.400 estaría mal. Que sería, vamos a decir, o mínimo? O mínimo sería decir, bueno, pois mira, 1.200 sería o mínimo, porque se estou aquí en un proceso e vamos a estar varios días para, pois nada, aumentar un pouquiño de nada, tampouco paga a pena. O sea que o acordo mínimo co que eu estaría satisfeito serían uns 1.200. E que sería o man? Home, veño aquí, claro, tendo en conta o límite ese de non ter represalias para obter algo. Pois o man sería, home, vamos a decir, 1.100, para que chegar a casa eu diría, pode dicir a miña muller, bueno, pois senteime en un proceso e mira, non é que quitara moito, pero 100 euriños, non, millor que nada, 100 euriños, pois son. Bueno, pois este sería un exemplo típico de como serían os rangos ou as horquillas desa zopa, desa zona de oportunidades para chegar a un acordo, vale? Non sei se me expliquei, Pedro, espero que sí, espero que te servira un pouquiño para algo, vale? Fixadevos, decíamos, que un bo negociador, unha boa negociadora, ten que ser unha persoa que pregunte moito e que pregunte con enxeño, que adiviñe en primeiro lugar o que quere a outra parte. Eu teño que, claro, o meu xo sei, pero espero que o sepa, que quere a outra parte. Saber por que o quere e para que o quere, que quere realmente. Saber canto lle importa cada unha desas cousas que quere e saber que supondría para el o telo conquistado, o telo conseguido. Estas son 4 preguntas fundamentais, porque a hora de ceder, e a hora de ceder sobre todo de maneira priorizada, o ter resposta para estas 4 preguntas é enormemente importante. Mirad, un negociador, como pon aí, triunfa se está moi ben informado. Eso decía xa Sun Tzu. Pero aparte deso, quero que vos fixedes en esa fiestra moi característica, non só se aplica isto, que é unha ventana de Johari, que é moi importante que cando eu me sento a negociar, eu sepa que sei, e se o que sei útil para ese proceso de negociación está actualizado e información que está en vigor, que non sei, e das cousas que non sei e son importantes para o proceso de negociación, si podería chegar a sabelas e a través de que canles, e tamén, mirando a outra parte, saber que sabe a outra parte e se o que sabe, o sabe a través de fontes que se xan creíbles e que non sabe. E aquilo que me consta que non sabe, si sei que ten maneira de acceder a información precisa para chegar a sabelo. Este mix destes 4 buratos da ventana de Johari son fundamentales para poñernos a traballar, para poñernos a negociar con determinada solvencia. Mirad, a hora de negociar, podemos ter máis ou menos poder e podemos ter máis ou menos niveles de confianza. Cando eu teño pouco poder de negociación e pouca confianza, o normal é que eu adopto unha postura negociadora de ser duro, de ser unha persona ruda e de estar pechado, e que entre no xogo do regateo. Eu quero, ti dame, se me das isto, eu che dou isto, regateo constante. Se eu teño pouco poder, pero hai moita confianza no proceso, entón aí xa, sí, sigo sendo duro, sigo sendo rudo, pero abro-me un pouco máis. É o escenario no que eu suelo facer moitas máis peticións. Se eu se teño pouca confianza, pero teño moito poder, aí o normal é que eu este moi pechado, pero sea moi flexible. É o escenario típico no que estamos con un negociador que fai moita imposición. E, sin embargo, cando teño moita confianza e tamén moito poder, ese é o escenario ideal do negociador moi aberto e moi flexible, que se mostra totalmente receptivo no proceso de negociación. Por isto, a dureza da que falábamos antes con algunha das preguntas que me facíades ten moito que ver con esta matriz de como, dependendo do poder que tengamos e do grado de confiabilidade, os negociadores soen adoptar unha postura ou outra distinto dentro dun rango de coherencia realmente, bueno, asequible, realmente comprensible. Negociar, evidentemente, é comprender. É comprender que
podo ceder, en primeiro lugar, hai cousas que teño capacidade para ceder, porque dispoño delas, porque podo prescindir delas en un número determinado. Ademais de que teño que comprender que debo ceder, porque hai cousas que podendo non debo ceder en un momento determinado, e temos que ser conscientes de que en un proceso de negociación non todo se pode nin se debe ceder en calqueira momento ni en calqueira lugar. Hai momentos oportunos e lugares oportunos. E sempre en ese feedback, verdad? Porque os seres humanos, pois eso, aprendemos a negociar moi rápido. Eu diría que é unha das primeiras habilidades que negociamos. Se recordamos a un bebé todavía non fala, pero sabe que se chora consigue algo a cambio. Consigue polo menos que lle pregunten, fixádemos, a base da negociación, que queres, que che doe, que precisas. Bueno, pois, como os seres humanos somos moito de seres que nos sentimos en débeda cando nos fan cousas, pois a veces tamén, cando cedemos, a outra parte sinte como que estamos en débeda con esa parte. E por esa débeda pode pedir algo. Por lo tanto, ese é o feedback da negociación. Cedo, pido. Como facemos esa compensación para que en ese equilibrio do que cedo e o que pido todos acabemos satisfeitos? Mirade, hai un exemplo que é moi coñecido, pero non por eso é menos malo, non? Que é o dilema do prisioneiro, que constitúe a base da teoría de xogos, non? E que ven a decir algo así, non? Imaginadevos que en un proceso de negociación, que é un proceso como que dous prisioneiros cometen un crimen, son capturados, e en ese proceso de negociación, fixádevos, que pode pasar? Pode pasar que os interroguen e en función do tipo de resposta que den aos seus interrogatorios, acaben encarcelándonos a un, a outro, máis anos ou menos anos, en función das súas respostas. Pero hai unha premisa, e a premisa é que os capturados non se poden ver entre sí nin saben cada un deles o que o outro vai a declarar, e polo tanto teñen que ter moito tino coa súa declaración. Fixádevos, o asunto é o seguinte, hai un prisioneiro 1 e un prisioneiro 2. Se o prisioneiro 1 confesa e o prisioneiro 2 confesa, van a caer 5 anos para ambos, como aparece aí no primeiro cuadrante desa ventana. Se os dous se declaran inocentes e os dous non confesan, vedes que a cada un lle computarían, lle atribuiríamos 2 anos de pena. Pero que pasa cando un confesa e o outro non? Claro, que o que confesa lle van a caer 10 anos e, sin embargo, o que non confesa vai a librar e casi vai a ter un ano de pena. O problema é, claro, que facemos? Ese é o dilema do prisioneiro. Que facemos en tanto, cuanto, que eu non sei, porque non o vexo e non podo falar con el, o que vai a facer o outro prisioneiro. Pois mirade, o escenario máis lóxico é que pensemos, en primeiro lugar, que eu son un prisioneiro, o prisioneiro 1, e que pasaría? Que pasaría en función do que faga cada un o outro prisioneiro? Se o outro prisioneiro, fixádevos, confesa, a min que me viría millor? Viríame millor confesar ou non confesar? Fixádevos, se o outro confesa e eu confeso, vanme a caer 5 anos. Pero se o outro confesa e eu non confeso, vanme a caer 10 anos. Co cal, según este argumento, a min compénsame máis se a outra persona confesa, confesar tamén. Pero que pasaría no caso contrario? Que pasaría se a parte de enfrente non confesa? Pois fixádevos, se eu son o prisioneiro 1, se a outra parte non confesa e eu confeso, resulta que me vai a caer un ano. Pero se a outra parte non confesa e eu tampouco confeso, vanme a caer 2 anos. Co cal, volve a sair que se a outra parte non confesa, a min interésame confesar. Co cal, en ambos os dous casos, a miña estrategia máis racional, sempre cando non saiba o que vai a facer a parte de enfronte, que sería confesar. Vamos ao caso contrario. Imaginemos que eu son o prisioneiro 2. E penso, vamos a supoñer que o prisioneiro 1 confesa. Se o prisioneiro 1 confesa, a min, se eu confeso, caeríanme 5 anos. Se eu non confeso, caeríanme 10 anos. O cal, a miña conclusión é, compénsame confesar. Pero que pasaría se o prisioneiro 1 non confesa? Pois pasaría que se non confesa e eu confeso, caeríanme un ano. Pero se non confesa e eu tampouco confeso, caeríanme 2 anos. Co cal, da mesma maneira, o prisioneiro 2 acaba deducindo que realmente, se non sabemos o que vai a facer a outra parte, a min interésame máis confesar que non confesar.
Para ambas partes, xa vedes, a cooperación, confesar, é millor que non confesar. Por eso, o primeiro dos cuadrantes, que é no que me computarían 5 anos de cárcere para cada un de nós, é o que se chama un equilibrio de Nash, porque o dilema do prisioneiro enunciouno John Nash. Non? Pois, evidentemente, cando non sabemos o que vai a facer a outra parte, en términos racionales, para cada un de nós, acabámoslo de racionalizar, é moito millor confesar que non confesar. Claro, o dilema do prisioneiro ven con que se os dous nos puxéramos de acordo e os dous non confesáramos, nos caerían 2 anos a cada un. Sería unha opción millor, pero non sabemos o que vai a pasar. Por lo tanto, a mellor opción cooperativa é sempre confesar. Esa é a esencia da teoría do prisioneiro. 5 armas que ten o negociador ou a negociadora na que quero que reparedes. Primeiro, un negociador ou unha negociadora algo programa o que vai a conceder, sempre o que concede faino dunha maneira extraordinaria, dicindo todo o que lle costa esa cesión a él e o maravilloso que vai a ser para outra parte, enfatiza sempre o que lle custa ceder cando cede algo, vouche dar isto porque me o pides, pero que sepas que me costa moitísimo. Concede credibilidade, argumenta sempre as súas cesións e as súas peticións para facerse creíble e remarca todo o que soluciona con eso que ele está aportando ao proceso de negociación. Mira todo o maravilloso que te estou concedendo. Entón, isto é fundamental para que entendamos ese proceso. O negociador persuasivo sempre procura causar unha boa impresión para agradar a outra parte, sempre procura recrear un bo clima, non é ese camorrista que sempre está buscando unha mala recreación no proceso de negociación, sempre confía en chegar a un acordo, claro, non está duvidando, estamos aquí para nada, non vamos a conseguir nada, isto total para qué, non. Estamos aquí para chegar a un bo acordo, xa verás como vamos a conseguir, e faise empático, preguntando ademais moitas cousas para obter moitísima información. É simpático, é receptivo, é empático, é transparente, é cómplice na medida das súas posibilidades. E ollo, nunca chantaxea, nunca enxuíza, porque os xuicios de valor non son bons, empañan moitísimo o proceso, non discuten. Un proceso de negociación é un proceso de acordo, non de discusión. Non defrauda. É predecible dentro da súa boa estrategia de xogo. E gaña, pero facendo gañar, non facendo perder. Co cal, cuidado con estes 5 bloqueadores dos procesos de negociación. Sempre para empezar a negociar, saúda e preséntase, expón os seus obxectivos dunha maneira clara, delimita que para negociar hai un tempo, non nos podemos dilatar eternamente en este proceso de negociación, formula xa de principio algún tipo de petición, normalmente unha sinxela, para non empezar ao grande. Durante o proceso, sempre que fala de maneira enérxica, poder ser de pé para contaxiar proactividade, sorríe sempre que poda para fluidificar o proceso, fala de maneira que se lle entenda, controlando os nervos, porque cuidado, cando en un proceso de selección de negociación alguén perde os nervos, é posible que aí se acabe o proceso, controla os seus xestos para tratar de que o que di non se contradiga co que di o seu corpo, utiliza palabras que engancha, fala a poder ser en presente, en positivo, usando frases curtas, fáciles de seguir, entonando con enerxía e reformulando o que outro di para que a outra parte sea consciente de que o estamos escoitando e que lle estamos atendendo. Non corta a outra parte, deixalle falar para entrar en esa dinámica de empatía, formúlalle preguntas para mostrar interese, atende sempre o que di, pero tamén atende o que non di, hai cousas que non se di e se evidencian de maneira manifesta que hai que atender, e incluso o que se quere decir, porque hai veces, sobre todo aquí en Galicia, verdad, que tiramos moito a veces desa sorna ou dese sarcasmo, que querendo decir unha cousa, a outra persoa está justamente querendo decir todo o contrario. Entende moi ben o negociador e a negociadora esta tríada da linguaxe. A hora de argumentar, trata de facelo con feitos que sean verificables, para non entrar nos dimes e diretes, con cifras que sean irrebatibles, as cifras son moi poderosas, sobre todo cando non admiten argumentos en contra, e con referencias que sean notorias para todos e para todos.
Ao final, a cuestión é tratar de chegar a un acordo que sea o máis interesante para todos e todas, dándonos un prazo. A veces é verdade que unha primeira quenda de negociación non se consiguen os resultados desexados e temos que darnos un prazo, eso sí, limitado no tempo. E aí, cando nos temos que dar ese plazo, é moi importante que establecemos cando vamos a retomar as cousas e que nunca nos levantemos dun proceso de negociación sin salir medianamente satisfeitos, ao menos con un acordo de mínimos, un mellor acordo a un non acordo, para chegar a casa satisfeitos con nós mesmos ou tendo algo que contar. Pois estas son, en esencia, os fundamentos dun proceso de negociación. Espero que vos foran útiles. Pregúntame, vou a tratar de contestar as 2 ou 3 preguntas que me están dicindo que hai todavía por aí. Pregúntanos Germán desde Vigo si podo poñer un exemplo dunha negociación desas que parece que non se gañan, pero que se gañan con enxeño. A ver, pois vou a tirar de exemplo manido, Germán. Contan que cando Roosevelt se presentou a reelección nos Estados Unidos fai uns anos, cometeu un erro, fixádevos, e é que imprimeu 3 millóns de cartéis con unha foto súa da que non tiñan os dereitos. Os dereitos eran dun gabinete, dun estudio, se chamaba Moffett, fotográfico, e non tiñan os dereitos. Entón, aquilo foi un quebradeiro de cabeza. Vannos a denunciar, son unhas fotos que non son nosas, que podemos facer? E resulta que Roosevelt din que tiña un xefe de gabinete moi bo, que se chamaba George Perkins, que estaba moi calado, cavilando, mentras todo o resto da xente do staff falaba desta problemática. Bueno, ocorreuselle unha idea brillante, chamaron ao gabinete das fotos, a Moffett, sentáronse a negociar, e fixádevos na argumentación. Perkins díxolle: vamos a facer uns cartéis para presentar a Roosevelt como candidato á reelección que se van a distribuir en unha gran tirada, millóns de cartéis por todos os Estados Unidos. Canto nos pagaríades por que usáramos unha foto vosa para os cartéis presidenciais? O estudio non só aceptou, sino que pagou unha cantidade astronómica por ese problema. Fixádevos, onde había un problema, que eran unhos cartéis xa impresos, que ninguén sabía que estaban impresos, ese era o matiz, non? E parecía que non había unha solución. Alguén con enxeño, que foi un jefe de gabinete como Perkins, encontrou unha solución, na que, ademais dun acordo satisfactorio para ambas partes, non só non se pagou unha indemnización, sino que se consigueu unha remuneración. Fixádevos, algo superingenioso e consigueu un resultado tremendamente importante. Non sei se che quedou claro, Germán, se non podemos preguntar máis. Pregúntalo Pili desde Oleiros, non? Que se tivéramos que escoller unha única cousa que tivéramos que ter para conseguir un acordo, que sería? Pois mira, vou a seguir un pouco na mesma línea, Pili, e diría unha visión común. Cando as visións consiguen ser común, os acordos consíguense. Mirade, hai un día que se celebra o Día da Negociación, e é o 17 de setembro de todos os anos. Non é unha casualidade, é porque celebramos uns acordos moi coñecidos a nivel internacional, que foron os acordos de Camp David, que foron uns acordos nos que Jimmy Carter consigueu, creo que no ano 78, que Egipto e Israel, que eran dos potencias moi enfrentadas durante moitísimo tempo, firmaran un acordo de paz, un acordo de non hostigamento máis entre eles, non? Bueno, eso foi tan importante pola repercusión que tivo e pola experiencia acumulada de guerras que había antes entre esas dúas rexións, que ese día se constitúe, se celebra o Día da Negociación, o 17 de setembro de todos os anos. E fixádevos, Carter consigueuno, porque os presidentes tiveron unha visión común, que foi a visión da paz. Mais aló de todas as diferencias que teñamos, temos que conseguir que os nosos povos vivan en paz durante un tempo determinado. A visión da paz foi tan forte que consigueu todos eses hostigamentos que había con anterioridade. Non sei, máis ou menos, se o exemplo quedou claro. Pregúntanos Marcos, parece ser desde Esteiro. Se tuvera que resumir os elementos dunha negociación en poucos puntos, cales serían? Marcos, para ir terminando, eu diría que 7, non? En primeiro lugar, a relación. Ten que se establecer unha boa relación para as partes, unha boa sintonía para que o proceso vaya ben. O segundo, eu diría que a comunicación.
se non hai boa comunicación, se non nos escoitamos, e ademais non o facemos dunha maneira empática, complicado que sigamos o procedimento. A terceira, ter claros os intereses das partes e ser quen de priorizalos para facer unha estrutura de concesión e petición axeitada. A cuarta, eu diría que a legitimidade. Si creemos que as partes non están actuando dunha maneira xusta e con xustiza no proceso de cesión e petición, o proceso posiblemente entraría en barrena e acabaría. Co cal esa legitimidade é importante. A quinta, o intercambio. Negociar é ceder, priorizando e pedir priorizando. A sexta, que é desexable, o acordo, o compromiso. Si dada esa priorización chegamos a un acordo e chegamos a un sí, genial. E a séptima, si non chegamos a ese punto, é o man, o non levantarnos nunca sin un mínimo acordo que sea mellor que oírnos sin nada nas mans. Para min esas 7 partes, se tuvera que simplificar de alguna maneira, constituirían a esencia de eses pasos dun proceso de negociación. Creo que non hai máis preguntas, no Facebook non hai máis preguntas, según me comenta Paula, pois tampouco as hai no Zoom. Moitísimas gracias a esas 93 persoas que todavía están desconectadas no Zoom seguindo esta charla, a todas esas persoas que nos estades escoitando en directo, en streaming, a través da página de Facebook da Fundación Pública Galega da Formación para o Traballo, e a todas e todos os que nos veredes en diferido. O próximo xoves falaremos de persuasión en esta Academia de Habilidades Transversais e, mentras tanto, mañán celebrarase en esta mesma canle e tamén para todas as persoas inscritas por Zoom unha nova entrevista de recursos humanos cos responsables de selección das grandes empresas de Galicia. Moitísimas grazas a todos, unha aperta e ata mañá.